Ares triunfou na casa e suma unha nova vitoria. Chapela fixose coa bandeira feminina en Oleiros con Rianxo terceira. Na Liga B, o Cedeira conquistou o campeonato logo de impuñerse a Puebla na derradeira regata. Fin de semana de remo nas Rías Galegas, todas as categorías sumaron unha xornada máis de competición na Liga Galega de Traíñas, finalizando a Liga B logo de seis regatas. Nesta última proba decidíase o campeonato que se disputaba o Cedeira e o Puebla na 23ª bandeira Concello de Oleiros. As dúas embarcacións chegaban cunha diferencia dun punto e o vencedor en perillo conquistaría tamén a Liga B. A igualdade estivo presente na meirán parte da regata, con Puebla adiantándose nos primeiros compases. Cedeira tomou o mando no segundo parcial e finalmente venceu con oito segundos de marxe coa Puebla, segunda, Deste xeito, Cedeira consegue o ascenso directo á Liga A. Ribeira finalizou sexta regata e na xeral rematou no cuarto lugar. O sábado tamén se disputou a novena bandeira femenina con cello de Oleiros, penúltima xornada da Liga Feminina. Tras unha intensa regata, Chapela Bofco onde a bandeira ao impoñese por 26 segundos a segunda clasificada, cesantes. Riancho firmou o terceiro mellor tempo, mentes que Cabo da Cruz foi sétima. Na xeral, Chapela continúa como líder da Liga, Cesantes é segunda e Rianxo terceira, mentre que Cabo da Cruz manténse no quinto lugar e empatada a puntos con Mugardos. E a prova da Liga tivo lugar en Ares, onde estaba en xogo a 17ª bandeira do Concello. O equipo local non deu opción aos rivais e deixou a bandeira na casa logo de completar a prova en 20 minutos 42 segundos. O segundo mellor tempo foi o de Chapela, que parou o crono 13 segundos máis tarde que Ares. Mentre es que o terceiro posto foi para Tirán, Rianxo foi o mellor equipo da comarca ao quedar quinto, Cabo da Cruz finalizou o octavo e urme décimo. Na clasificación xeral, Ares manténse a fronte da Taua con Chapela segunda e Tirán terceira. Rianxo está quinta, urme novena e Cabo un décima.